A Real Academia Galega, digo, xunto co Consello da Cultura Galega, que nos acompaña a presidenta Rosario Álvarez Blanco, e tamén xunto coa Universidade de Santiago de Compostela, que nos acompaña en representación do reitor María de Mar Lorenzo Moledo, vicerrectora de Igualdade de Cultura e Servicios da USC. Tamén está connosco na mesa Anxo Lorenzo, en representación da Xunta de Galicia, que é unha das entidades que apoian, que patrocinan, que axudan financieiramente tamén a realización deste congreso internacional. As outras dúas son a Diputación da Coruña e o Concello da cidade da Coruña, institucións que sempre están apoiando as iniciativas da Academia, que lle agradecemos a presenza. Para a Academia, digo, este é un acto importante porque conmemoramos a figura e a significación de Emilia Pardo Bazán, unha das figuras da Galicia literaria, igual que Valle Inclán, igual que o propio Torrente Ballester, igual que Venceslao Fernández Flórez. Son eses autores que, aínda que non escribiron en galego, pois levan Galicia dentro e expresaron, e é difícil de entender a súa obra, a súa proxección pública e cultural sen a Galicia que levan detrás. Por outra banda, esta casa débelle á memoria histórica de Emilia Pardo Bazán a súa propia ubicación. Digo que estamos aquí grazas á xenerosidade das herdeiras de Emilia Pardo Bazán, que no seu día doaron esta casa para a sede da Real Academia Galega. Dona Emilia Pardo Bazán, como saben, foi presidenta de honra desta institución. Houbo polémicas, porque a vida tamén está fundamentada nas discusións e ás veces nas diferentes maneiras de entender a realidade, pero en calquera caso a Academia séntese moi honrada por continuar o legado e manter vivo o legado de dona Emilia. Na primeira planta desta casa, os que veñen de fora, pois así o deben saber, hai unha casa-museo que recolle esa presenza a través do enxoval e a través da mobiliario e un pouco recreando museísticamente o que foi esta casa, que foi a residencia vilega de dona Emilia Pardo Bazán. E aquí están tamén, pois, conservamos manuscritos, conservamos moita correspondencia que procuramos, ademais, enriquecer constantemente con novas adquisicións, conservamos a súa obra, as súas primeiras edicións, as edicións adicadas en moitos casos dos seus amigos, unha parte moi importante da súa biblioteca, a outra parte estamos reivindicando para esta casa, para agrupar toda a biblioteca de Emilia Pardo Bazán nestas instalacións, nesta casa, esa parte que aínda está nas Torres de Meirás e que nos conseguimos catalogar e inventariar, e próximamente pois pensamos publicar ese inventario e esa catalogación, e ademais reivindicamos para ela, e así nos apoiou tamén, o apoiou a Xunta de Galicia, o ben de interese cultural, co cual é unha maneira de salvaguardar un patrimonio que tamén é a memoria da escritora, que son os seus libros, a súa biblioteca. Por tanto, este congreso que intenta é reunir a intelectuais, a pensadores, a especialistas en Emilia Pardo Bazán para que reflexionemos xuntos sobre a significación da súa figura, a significación da súa obra e a recreación do seu tempo histórico. Haberá 3 xornadas, 3 aquí na sede da Academia, 2 na cidade de Santiago de Compostela, por unha banda na Universidade de Santiago e por outra, e aí cerraremos o congreso en sesións de mañá e tarde na sede do Consello da Cultura Galega. E ademais nestes días, agora estamos dubidando se o 28 ou o 27. Inicialmente estaba previsto para o 27, non sei se pode ser o 28, pero inauguraremos a exposición Emilia Pardo Bazán, que inauguramos no seu día en Madrid, na Biblioteca Nacional, que ven agora aquí ao Quiosco Afonso, e que ademais é unha exposición que se construiu a partir de unha parte importante
do legado de Emilia Pardo Bazán que está depositado nesta casa e, por lo tanto, poderán contemplar ali moitas desas representacións. Eu agradezo moito aos presentes e cedolle agora a palabra, pasolle a palabra a nosa parceira, a nosa compañeira neste congreso, que é a presidenta do Consello da Cultura Galega. Moitas grazas, presidente. Saúdo de mesa e agradezo a presenza de todos vostedes, tanto os que nos acompañan na sala como os que están na distancia, así como os que nos acompañarán durante todos os días que dura o Congreso. Naturalmente, merece un agradecemento especial aos convidados e convidadas que aceptaron que aceptaron ao chamado do Comité Organizador e das tres institucións que participamos. E non é menor o agradecemento a colaboración, o esforzo e o compromiso de todas as persoas e organismos que de distintas maneiras e en distintos niveis contribúen a que este congreso sexa unha realidade, non? E, naturalmente, contribuen tamén ao seu éxito que esperamos. Para non alongar moito esta inauguración, que xa comezou con atraso e non debe acumular atrasos sobre as xornadas que terán que empezar ás 9:30 da mañá, vou me referir moi brevemente á xornada do día 29, que é a que lle foi encargado ao Consello da Cultura Galega na súa sede, que, como verían no programa, consta de dúas partes. Na primeira parte, que é a parte da mañá, é unha sesión que se fai en colaboración entre o Consello da Cultura Galega e a sección de Historia da Real Academia Galega, dedicada a colocar a Emilia Pardo Bazán no seu contexto histórico, no seu tempo, non? En cambio, a segunda parte da sesión, xa pola tarde, atendendo a suxestión ou a petición, diría, feita polo comité organizador, está moito máis centrado no pensamento social e feminista de Emilia Pardo Bazán. Como é o último día dos 5 de Congreso, correspondelle ao Consello da Cultura Galega tamén organizar a clausura, que coincidimos a súa vez con dúas partes. Primeiro proxectaremos o vídeo As mulleres do porvir, baseado na obra de Dorotea Bárcena, na que dialogan Emilia Pardo Bazán, Rosalía de Castro e Concepción Arenal, que lle encargamos o ano pasado, con ocasión realmente do bicentenario de Concepción Arenal, a Quinta do Cuadrante, dirixido por Tito Asorei. Entón, proxectaremos ese vídeo e logo procederemos á clausura, na que volverán a participar non soamente o comité organizador do Congreso, senón tamén as tres institucións convocantes. Moitas grazas. Moitas grazas, Rosario Álvarez Blanco. Ten a palabra agora María do Mar Lorenzo Moledo, vicerreitora de Igualdade, Cultura e Servizos da Universidade de Santiago de Compostela. Bueno, bo día a todas e a todos, tantos que nos siguen dende esta magnífica sala, como tamén aqueles que nos siguen por streaming. Bueno, en primer lugar, quixera tamén saludar aos membros desta mesa e as institucións que fixeron posible que hoxe, todos e todas estemos aquí reunidos. Especialmente, quixera agradecer ao comité organizador, na persoa do profesor González Herrán, todo o esforzo que fixo ao longo destes meses para que, hoxe sexa unha realidade esta inauguración. Eu teño que decir que botarei de menos cando esta conmemoración, de alguna forma remate, botaría de menos as leccións que tanto o profesor González Herrán me ten dado sobre doña Emilia Pardo Bazán e tamén a profesora Marilar Jiménez Aleixandre. Como universitaria que son, evidentemente me gusta moito aprender e me gusta crecer xustamente coas persoas que máis saben e máis poden xustamente demostrar e abrir ese coñecemento á sociedade. Como ustedes saben, a Universidade de Santiago de Compostela, dende o primeiro momento, se implicou en este congreso xustamente o que é o elemento fundamental de unha universidade, que é xustamente o seu capital humano, o seu capital cultural.
E teño que decir que, bueno, empezamos xa casi un ano con unha exposición que apoiamos, en este caso, o Ateneo de Santiago, unha exposición bibliográfica donde, bueno, recollemos todo o que ten sido a produción en torno a Doña Emilia, ou a produción de Doña Emilia e a cidade de Santiago de Compostela. Eso xustamente dou lugar a que, como decía, presentado do Consello da Cultura Galega, se o día 29 teremos unha sesión no Consello da Cultura Galega, o día 28 o recibiremos, esperemos a todas e a todos, na Universidade de Santiago. O reitor o recibirá xustamente no Pazo de Fonseca, no seu Salón Noble, para analizar a vinculación entre Doña Emilia Pardo Bazán e distintas áreas científicas e a súa vinculación, polo tanto, coa universidade. A verdade é que eu espero que esta reunión de expertos, de expertas, de xente moza que está a investigar, que está a iniciar o seu percorrido na pesquisa en torno á figura de Doña Emilia, unha figura moi poliédrica. Eu, ademais, estou encantada deste agasallo de educación do home e da muller, da profesora Marilar, porque, bueno, ela sabe da miña intención xustamente de que este traballo tamén saíra á luz. Eu desexo, en nome da Universidade e do reitor, que hoxe non nos pode acompañar porque, bueno, pois a súa axenda yo impedía, que este congreso sexa un éxito e que de aquí poidan sair novos vieiros de indagación, novos vieiros de investigación que manteñan o pensamento de Doña Emilia vivo no século XXI e nos séculos que nos restan. Moitísimas grazas a todos e a todas. Ben, en representación da Xunta de Galicia, en representación das entidades que apoian financieiramente a celebración deste congreso, o espírito da Academia cando promoveu este congreso foi sobre todo unir institucións e unir vontades, e algo que ademais temos moi presente noutras moitas actividades. É dicir, na medida do posible, todo que sexa unir institucións e unir iniciativas alrededor de celebración, sobre todo da significación como a que aquí nos convoca, parécenos moi importante. Por iso está a Universidade de Santiago, por iso está o Consello da Cultura Galega, por iso está a Academia, e agradecemos moito a colaboración da Xunta de Galicia representada nesta mesa por Anxo Lorenzo, secretario xeral de Cultura. Sí, bos días. Moitas grazas, presidente da Real Academia Galega, e saúdo os compañeros de mesa, a presidenta do Consello da Cultura Galega e a vicerreitora da Universidade de Santiago en representación do reitor da Universidade de Santiago de Compostela. Ben, vou ser obviamente moi rápido porque estamos efectivamente en tempo de congreso e hai que apurar esta presentación, pero bueno, quero en primeiro lugar darlle os parabéns o comité organizador deste encontro, deste Congreso Internacional, representado polo seu presidente, polo seu coordinador, profesor González Herrán, e tamén o resto do comité organizador que me consta que leva destempo traballando neste congreso. E, por suposto, quero saudar a todos os asistentes, os que estades hoxe aquí, e despasar durante estes 5 días polas sesións do Congreso aquí en Santiago de Compostela, e tamén, por suposto, que están os que van seguir as sesións ou o Congreso a través do vídeo, a través da distancia. A Xunta de Galicia apoiou desde o primeiro momento a celebración do ano do centenario de Pardo Bazán, do centenario do seu pasamento. Fixémolo con máis de 40 actividades que programamos ao longo de todo este ano para conmemorar esta celebración, que se resume así brevemente en 5 exposicións monográficas, unha delas, por certo, inaugurada o pasado xoves neste no Coruñés Museo de Belas Artes da Coruña, da cidade da Coruña. Está aquí a súa directora, unha exposición sobre o legado de Pardo Bazán que está nos fondos na colección do Museo de Belas Artes.
Os 2 congresos internacionais realizados, 4 publicacións e unha trintena de actividades, moitas delas vinculadas coas actividades das nosas bibliotecas na rede de bibliotecas públicas de Galicia. E quedan por facer tamén outras actividades, por suposto, este Congreso Internacional que vai ter lugar esta semana, esa exposición da que falaba antes o presidente da Academia Galega, esa exposición que Emilia Pardo Bazán, o reto da modernidade, comisariada por Isabel Burdiel, que vai recalar despois da súa estadía na Biblioteca Nacional de España no quiosco Alfonso a partir destes xoves, do xoves 28 pola tarde, en que se procederá a súa inauguración, unha exposición realizada en coproducción pola Biblioteca Nacional de España, por Acción Cultural Española, pola Comunidade de Madrid e pola Xunta de Galicia, coa colaboración imprescindible da Real Academia Galega e tamén do Concello da Coruña, que vai ser, evidentemente, a entidade receptora no quiosco Alfonso desta cidade coruñesa. Temos tamén por diante unha exposición que imos realizar sobre Emilia Pardo Bazán nas Torres de Meirás, que se inaugurará previsiblemente o mes que ven de novembro, no mes de novembro, e quedan tamén algunhas actividades máis para dar remate, como digo, a este ano que de reflexión, de posta en valor e de reflexión sobre a figura de dona Emilia Pardo Bazán, que creo que desde moi diferentes perspectivas permite tratar unha persoa, unha figura, un traballo feito, en definitiva, unha persoa que despois de 100 anos tras a súa morte, creo que merecía esta reflexión colectiva que se está a levar a cabo desde diferentes ámbitos e tamén, por suposto, a súa importante difusión social. Quedan retos por diante, quedan actividades por diante. Comentaba o presidente da Academia esa biblioteca de Pardo Bazán que, en colaboración coa Real Academia Galega, procedeuse desde a Xunta de Galicia a incoar como ben de interese cultural e que agardamos poder ter unha resolución en relativo pouco tempo desa incoación para que a Biblioteca Pardo Bazán volva a estar unida e non separada. E pouco máis. Desexolle, reitero, a este congreso os maiores éxitos na súa finalidade académica, de reflexión, e que cumpra os obxectivos para os cales ese comité organizador que levades tempo traballando formulastes como finalidade do congreso. Moitas grazas. Moitas gracias, don Anxo Lorenzo. Entre os agasallos que teñen os presentes e os asistentes ao Congreso hai varios, ademais hai unha mesa con obra e exemplares da tribuna e de outras publicacións desta institución arredor da figura de Emilia Pardo Bazán. Está tamén este libro A Educación do Home, da Muller e outros escritos feministas que promoveu, que seleccionou os textos a nosa compañeira Marilar Aleixandre, que é un pouco tamén en nome da executiva o guieiro tamén desta exposición e con traducción de Mónica Barcendón e que recibirán como agasallo estas traduccións ao galego do discurso feminista, de algunhas mostras do discurso feminista de Emilia Pardo Bazán. E ademais teño que decir que, como xa decía a nosa vicerrectora, ademais dos asistentes presencialmente, hai a través do streaming a posibilidade de seguir este congreso durante estes 5 días da semana en homenaxe a Emilia Pardo Bazán. Eu non quería pasarlle a palabra agora ao director do comité organizador, que un pouco ele explicará un pouco o espírito do que vai ser o Congreso, pero sin unha lembranza, ainda que sexa moi de pasada, ao noso anterior presidente Xosé Ramón Barreiro, porque Xosé Ramón Barreiro, que foi presidente desta casa, hai que decir que el foi un especialmente interesado impulsor dos traballos arredor de Emilia Pardo Bazán, tanto na revista La Tribuna, que agora dirixe a nosa compañeira Marilar Aleixandre, como a través de iniciativas moi variadas, simposios, encontro, etc., seguindo, ademais, o mandato do que no seu día foi a doazón das herdeiras de dona Emilia Pardo Bazán
desta casa. Por lo tanto, unha memoria para Xosé Ramón Barreiro, que xa non está connosco, pero que foi unha persoa especialmente relevante e significativa nos estudos de dona Emilia Pardo Bazán relacionados ca Academia. E agora cedolle a palabra para rematar este acto ao director do equipo organizador, o profesor Xosé Manuel González Serrán, que ademais é académico correspondente desta casa. Bos días. Sí, bos días. Señor Presidente da Real Academia Galega, señora Presidenta do Consello da Cultura Galega, señora Vicerreitora de Igualdade, Cultura e Servicios da Universidade de Santiago de Compostela, Secretario Xeral de Cultura de la Consellería de Cultura, Educación e Universidade, colegas pardobazanistas e investigadores que ides intervir nos relatorios e comunicacións neste congreso, persoas registradas presentes nesta sala ou que nos seguen telemáticamente, miñas donas, meus señores. Fai agora pouco máis de 7 meses, o 15 de marzo, presentábamos nesta mesma sala e ante algúns de vostedes o proxecto de Congreso Emilia Pardo Bazán 100 anos despois, que dende o verán anterior viñamos preparando por encargo da Real Academia Galega. Permítame que repita as miñas palabras iniciais de entón. O 12 de maio de 2021 cumpríronse 100 anos do pasamento en Madrid de Emilia Pardo Bazán. A Real Academia Galega, titular da Casa Museo Emilia Pardo Bazán como herdeira por legado testamentario de Blanca Quiroga Pardo Bazán, da Casa da Escritora, co seu mobiliario e obxetos, da súa biblioteca e do seu arquivo, que se custodia na súa sede da Rúa de Tabernas, pretende sumarse aos actos que en Galicia conmemorarán este centenario, organizando un congreso internacional, continuación dos simposios e congresos que, promovidos pola Real Academia Galega, tiveron lugar nesta sede en 2004, 2005, 2006, 2007 e 2008. Además do comité organizador que conmigo forman os profesores Olivia Rodríguez González da Universidade da Coruña, Alejandro Alonso Nogueira da City University of New York e Santiago Díaz Laje da Universidade Nacional de Educación a Distancia Madrid, o Congreso contou co usual comité de honra no que figuran importantes personalidades das institucións académicas que avalan este Congreso, Real Academia Galega, Universidade de Santiago, Consello da Cultura Galega, e un comité científico integrado polos máis prestixiosos especialistas no estudo da nosa autora. Permitidme que continúe hablando en la otra lengua oficial de Galicia como deferencia a los colegas que han venido de otros lugares y también a los muchos que nos siguen telemáticamente. Las sesiones matinales estarán ocupadas por 15 ponencias, seguidas cada una de su correspondiente debate, impartidas por cualificados pardobazanistas procedentes de diversas universidades y países. Puede afirmarse, sin alarde de vanidad ni exageración, que aquí van a intervenir los más reconocidos estudiosos en nuestra autora, autores de ensayos, estudios, monografías y ediciones críticas ineludibles en la bibliografía pardobazaniana. En las sesiones de las tardes se expondrán 22 comunicaciones seleccionadas por los comités organizador y científico, entre las presentadas en respuesta a la convocatoria abierta que hicimos en la página web del Congreso. Quiero destacar que a la convocatoria acudieron no solo doctorandos o jóvenes investigadores o estudiosos sobre Pardo Bazán, sino también reconocidos maestros en la investigación, la historia y la crítica literaria, entre ellos autores de traducciones, ediciones y monografías sobre nuestra autora, que también han querido sumarse espontáneamente, sumar sus aportaciones a este encuentro. Es digna de notar la variada procedencia de estas comunicaciones en universidades y centros de investigaciones españoles, Las Palmas de Gran Canaria, Vigo, Complutense de Madrid, Almería, Coruña, Barcelona, Santiago, Burgos, UNED de Madrid, Cádiz y otros países, Estados Unidos, Portugal, Francia, Italia, Japón y Turquía. Al final de las sesiones del lunes y del martes tendremos dos actividades cuya finalidad es que los congresistas puedan acercarse a dimensiones fundamentales en la personalidad y en la obra de Pardo Bazán. Esta tarde, a las 7, haremos un roteiro o paseo marinedino. Con ayuda de dos actrices que representarán a estos personajes, doña Emilia mostrará a su colega y amiga María Viñals el entorno de esta su casa y algunos escenarios próximos relacionados con su peripecia vital. Confiamos que el tiempo nos acompañe.
El martes, también a las 7, visitaremos la exposición sobre Pardo Bazán, a la que se acaba de mencionar ahora, que se ha abierto en el Museo Coruñés de Bellas Artes. Conste aquí nuestro agradecimiento a su directora, aquí presente, no solo por esa invitación, sino también por la generosidad con que nos ofreció sus instalaciones cuando, en los momentos más críticos, en las restricciones pandémicas, estuvo en peligro la posibilidad de celebrar aquí este congreso. Como todos recuerdan, tales restricciones eran muy estrictas cuando empezamos a planificar todo esto en el verano pasado, el verano del año pasado. De ahí que desde el primer momento contemplamos dos modalidades para el Congreso, presencial y telemática. Afortunadamente, hoy lo podemos celebrar con normalidad, aunque no todas las intervenciones serán presenciales. Lo serán las 15 ponencias invitadas en esta misma sala. En cuanto a las comunicaciones vespertinas, las habrá presenciales y telemáticas, no tanto por razones sanitarias como por la mencionada procedencia de muchos de los comunicantes. También entre los inscritos, alrededor de 70, se produce la misma distinción. Hay algunos que están presentes o estarán presentes en esta sala, pero otros, la mayoría, seguirán las sesiones telemáticamente. Como todos ustedes saben, y consta en la página web del Congreso, y aquí se ha dicho, después de las 3 jornadas coruñesas, en la sede de la Real Academia Galega, nuestro Congreso se prolonga 2 días más en Santiago de Compostela. El jueves 28, en el Salón Noble del Colegio de Fonseca, tendrá lugar una jornada titulada La curiosidad científica de Emilia Pardo Bazán, en la que 12 profesores e investigadores de nuestra universidad se ocuparán de comentar y valorar desde sus respectivas especialidades o áreas de conocimiento las ocasionales incursiones de nuestra autora en campos tan diversos como la física, la mineralogía, la biología, la antropología, la teoría política, la historia cultural y religiosa y literaria, la filología, la pedagogía, el derecho penal, las teorías criminalísticas y penitenciarias. Cerrará la jornada una conferencia magistral, como todas las suyas, de nuestro admirado maestro Alonso Montero, que hablará de la novela La Tribuna. La jornada del 29 en el Consejo de la Cultura Galega se ocupará de 2 dimensiones fundamentales en la personalidad y en la obra de Pardo Bazán: su pensamiento social y feminista, su situación y relación con la Galicia de su tiempo, a través de una serie de ponencias, mesas redondas y debates. Ambas jornadas, además de presencialmente, se podrán seguir de manera telemática a través de los canales promovidos por la USC y por el Consejo de la Cultura Galega. Termino con una advertencia, los tan gratos como obligados agradecimientos y una reflexión final. La advertencia usual en ese tipo de congresos académicos va dirigida preferentemente a los intervinientes, ponentes y comunicantes, aunque también conviene al público. Para conseguir que en estos 3 días podamos cumplir tan denso y apretado programa, es imprescindible un riguroso respeto al horario establecido. Como estoy seguro de que todos lo vamos a seguir escrupulosamente, no diré más. Los agradecimientos son muchos y confío no olvidar ninguno. Ante todo, a la Real Academia, a su presidente y demás miembros de la Comisión Ejecutiva, que no solo confiaron en nosotros para organizar con toda libertad este congreso, sino que han puesto a nuestra disposición esas instalaciones, sus medios y, sobre todo, su eficacísimo personal, secretaría, administración, tesorería, comunicación, cuya ayuda ha sido y será fundamental. Agradecimiento extensivo también a las otras 2 instituciones, Universidad de Santiago, Consejo de Cultura Galega, cuyo personal también ha colaborado y colaborará eficazmente en la organización y desarrollo de las jornadas que tendrán lugar en sus respectivas sedes. Por supuesto, a las instituciones públicas, Secretaría Xeral de Cultura de la Xunta de Galicia, Concello de Coruña, Diputación da Coruña, con cuyo apoyo financiero podemos llevar a cabo este congreso. Agradecimiento basado en nuestra consideración de que esa es una manera excelente y muy justa de gastar el dinero público. Gracias también desde el comité organizador a los colegas ponentes y comunicantes que han querido participar en este congreso y que con su reconocido prestigio garantizan su valía. A los inscritos, presencial y telemáticamente, con nuestra convicción de que su interés y confianza no se verán defraudados. Desde el comité organizador queremos agradecer muy especialmente el trabajo del personal auxiliar, Alba, Lucía, Cristina, Lina, cuya eficacia todos tendrán ocasión de comprobar en estos 3 días. Como director del Congreso, me importa dar gracias públicamente a mis 3 compañeros de comité, Olivia, Alex, Santi, que a lo largo de 15 meses han puesto muchas horas de trabajo, eficacia y conocimiento y dedicación impagables.
Más meritorio en su caso que en el mío, porque ellos están en activo y han tenido que simultanear con la organización del Congreso sus ocupaciones investigadoras y docentes. Finalmente, la reflexión. Cuando van transcurridos casi 10 meses de este año del centenario pardobazaniano, ¿acaso podamos ir haciendo un balance? En mi opinión, y lo vengo siguiendo con mucha atención, los pardobazanistas, lectores, estudiosos, investigadores, admiradores de nuestra autora, podemos declararnos razonablemente satisfechos. El número y la calidad de los actos, homenajes, cursos, conferencias, coloquios, mesas redondas, exposiciones, congresos, programas especiales de radio y televisión, espectáculos teatrales y musicales, recitales, conciertos, parece, y probablemente lo sea, impresionante. Y otro tanto cabe decir de la cosecha editorial, monográficos y suplementos en revistas más o menos especializadas, páginas especiales o colaboraciones en diarios, monografías, estudios colectivos, catálogos, y sobre todo, ediciones de sus textos, desde los más difundidos y canónicos hasta los menos conocidos e inéditos hasta ahora. Por supuesto que en ello hay de todo, desde aportaciones fundamentales que quedarán como hitos en la bibliografía, hasta productos oportunistas, cuando no fraudulentos, llamados al pronto olvido. El tiempo pondrá cada cosa en su sitio. Pues bien, me permito afirmar que entre los mejores frutos del centenario estará este congreso y la publicación que de él salga en la revista La Tribuna, primicia que doy públicamente con el permiso de su directora. Muchas gracias, muchas gracias. Moitas grazas, profesor González Herrán. Para non prolongar máis esta sesión de inauguración e para dar paso ás intervencións pola miña banda, nada máis que agradecer a todos os presentes a asistencia, a todos os colaboradores e moi especialmente deixenme que o personalice sin esquecer a ninguén dos que virán detrás e os que actuarán ao longo destes días nas dúas primeiras persoas que van participar hoxe e que nos acompañan. Por unha banda, Darío Villanueva, rector da Universidade de Santiago, académico da Real Academia Española, compañeiro nos traballos da Universidade de Santiago de Compostela e é unha persoa que, para todos os presentes, creo que non necesita presentación polo seu currículum e polo seu traballo alrededor da crítica literaria e dos estudos literarios e, por tanto, a súa presenza aquí abrindo as xornadas nesta primeira sesión inaugural, pois agradecemos moi especialmente, igual que agradecemos a presencia da nosa académica de honra Marina Mayoral, que, por certo, ven de recibir un premio literario e xornalístico estes días na súa terra de Mondoñedo, pois que estea aquí, que se desplace aquí e que tamén nos achegue ca súa visión da literatura e a súa visión da figura de Emilia Pardo Bazán, pois a súa reflexión. Eles dous van a abrir as xornadas e creo que non podemos agradecemos especialmente a súa presencia porque anuncian a calidade das intervencións e das persoas que van participar neste congreso. Queda, pois, aberto e que o aproveiten e que, ademais, o disfruten. Moitas gracias.